eu pido que se diga a realidade, que non se acepta a nosa emenda nos seus termos e se acepta a engádega do BNG, pero nada máis. Eu non vamos a votar en contra dunha emenda que non se aceptou nos termos en que foi formulada, e isto non é invención deste portavoz, isto é algo que aconteceu neste Parlamento en moitas ocasións e sempre se fixo así, porque volvo a repetir, hai un acordo de transacción condicionada a unha votación por puntos que non se respeta agora. Servicios xurídicos me din, é o que transmito. Primeiro, isto non é unha transacción. É o que me acaba de dicir. Eu traslado o que me di o letrado. Non é... Non, que quere? Teremos que resolver isto antes de irnos, non digo eu. Claro, se estame facendo que agora, que quere que faga? Terei que resolver isto. Entonces me dice que non é unha transacción. Hai un texto no que se aceptaron dúas emendas aceptadas. Si unha vez que se aceptou eso, un dos grupos non quere votala, ten que retirala. É o que me dice o letrado. Vamos a alongar isto. Retiramos a emenda e calquera posibilidade de acordo a partir de agora que non sexa formulada por escrito. Bueno, bien, eso é outra historia. Bueno, pues entonces, retirado eso, votamos tal como se dixo, coa emenda do BNG. Votamos.